Moi boas, míster. Antes de nada, feliz semana. Espero que todo salira o mellor esperado. Nova rolda de prensa, encarando un partido moi importante. Vas a ter dúas visitas fora da casa, dous encontros que os campos son moi reducidos e rivales moi complicados na casa. Coméntame un pouquiño como ves o encontro contra o Barbadás. Boas tardes. Bueno, un partido complicado. O Barbadás é un equipo que está metido na parte baixa, é un equipo que a verdade leva unha racha de derrotas, leva 4 derrotas seguidas, creo, e outro día gañou en Betanzos, que lle dá a vida, e bueno, leva 3 partidos fora da casa, volve á súa casa, que é un Fortín, todos sabemos o forte que son na súa casa, custalles un pouco máis fora, pero ali no seu campo son un equipo moi complicado. Entonces, bueno, esperamos un partido moi difícil, temos que estar moi ben se queremos gañar. Necesidade de puntos, como comentaches, o Barbadás vai salir con todo. Campo moi complicado, onde os equipos de arriba pasaron moi mal. Incluso a UD tuvo aí un empate, foi un partido onde pudo ir para calquer lado. Como ves o equipo para este partido? Porque un dos encontros que foi nun campo reducido este ano, que foi contra Valladolid, sí, pois non saliu de todo como se quería. Fálame un pouco de como é ese equipo. Bueno, a ver, o campo de Valladares é un pouco máis pequeno. Eu creo que o campo dos Carrís do Barbadás é un campo pequeno, pero tampouco é de super reducida dimensión. Que pasa? Bueno, eles son un equipo que busca moito xogo directo, busca moito balón a nespereira, moito pelota parada, son un equipo forte neso, segundo balón, teñen moi o campo teñen moi mamao. Bueno, eso fai que sea complicado. Nós temos que estar moi ben, segundos balóns, é un fútbol un pouco diferente, porque o noso campo é moi grande, é do máis grandes da categoría, e ir ali, pois claro, a nos faixenos un pouco curto, pero bueno, hai que saber adaptarse. Vamos a intentar ser valientes como sempre, vamos a intentar ir arriba, vamos a intentar xogar, ainda que sexa pequeno, en Valladares o fixemos. Bueno, que pasa? Temos que ter moita vigilancia, sobre todo nos segundos balóns, empeinadas, porque nese campo, bueno, calquer peinada, calquer tal, xa é unha ocasión de gol, non hai moito espacio para xa collen a súa perna boa e acaban xogada. Entonces, bueno, temos que estar ben. Ahora vamos a falar un pouquiño de cantos xogadores contas para este encontro, se hai unha baixa. Bueno, ademais da de Ángel e de Brais Calvo, que son de longa duración, temos a baixa de Elías, que sufriu un golpe outro día contra o Gran Peña, e a verdade hinchoulle muchísimo o muslo. Temos a baixa de Mella por acumulación de tarxetas. Bueno, estamos un pouco xustos de xente, pero, bueno, contamos que xuvenís, aos que veñan, pois, evidentemente, contaremos con eles, temos unha plantilla, confiamos en todos, e eso, bueno, non é ningún tipo de... non temos problema. Sei que a pregunta está sendo recurrente nestas últimas rondas de prensa, pero quero que me fales un pouco dos lesionados que se reincorporaron, tanto Juanín como Caraván, que son as dúas lesións de longa duración que tú veches e ahora están incorporando. Como se van adaptando semana a semana? Bueno, Juanín está ben, non está ao 100%, porque necesita minutos, necesita coller máis confianza, pero físicamente está perfecto. O que le temen é que adaptarse un pouco, porque é certo que ele estivo de baixa moitísimo tempo, porque ao final en pretemporada pouco xogou, xa tivo esos problemas no talón de Aquiles. Despois, bueno, estivo casi toda a primeira volta fora, entonces ten que adaptarse un pouco máis aos mecanismos, á maneira que queremos de xogar, aos movimientos, pero el físicamente está perfecto e contamos con el, é un xogador moi importante para nós. Caraván, en cambio, sí que se lesionou na xornada 6 ou 7. Bueno, el eso que falamos de Juanín xa o ten, el estivo toda a pretempada, estivo todo o tempo con nós. Bueno, agora o que necesita é ter minutos e coller ritmo, sí que físicamente está peor que Juanín, pero necesita confianza. Moitas gracias. Vos.